Rematada xa a segunda xornada da Liga de Parellas Primavera 2026 no Barbanza Golf. A competición entra nun punto moi igualado e con cambios importantes nas clasificacións acumuladas, tanto en scratch como en handicap. Nesta segunda cita, disputada en modalidade fútbol e recorrido longo, volveu a evidenciarse a igualdade entre as parellas participantes e o alto nivel de xogo. Na xornada, os mellores en scratch foron Simón Varela e Daniel Varela, mentres que en handicap o triunfo foi para José Manuel Ferro e Lucas Ferro. Tras esta segunda xornada, nas clasificacións acumuladas de handicap comparten o liderado Damián Eiras Outeiral e José Rivera Rodríguez, xunto con David Montero Colón e Ismael Calvo Muñiz, ambos con 89 puntos, moi pretos seguidos por varias parellas en persecución directa. En scratch, o liderado global queda para Marcos Gómez Domínguez e Simón Varela Novoa, que se sitúan na primeira posición con 89 golpes, seguidos moi de preto por Damián Eiras e José Rivera e tamén por David Montero e Ismael Calvo. A Liga non se detén e esta mesma semana disputarase xa a terceira xornada da Liga de Parellas Primavera 2026, nesta ocasión en modalidade fútbol e percorrido curto, nunha competición que segue aberta e moi igualada en todas as clasificacións.